Este ano sí que impresionaba moito os lumes porque vimos cousas, pois, o mellor que casi nunca se tiñan visto en Galicia. Houve certos días, por exemplo, o día que este lume se complicou, pola mañá nós non podemos voar, é dicir, non había visibilidade en todo o Valle de Lemos, había pois, como se fora unha calima ou unha niebla, non era seguro voar. Claro, al tener tantos incendios a la vez era imposible poder llegar a todos. Le dábamos prioridad a los pueblos y a las casas. ¿Sí? Y desde allí ellos nos lo comunicaban, el 085, para la posibilidad de enviar medios a todos los lugares que nos llamaban, diciendo que tenían llamas cerca. Este ano a verdade é que vai romper as estadísticas todas, porque ben vedes como xurdiu esta campaña. Casi todas as persoas nas que traballamos no servicio de extinción de incendios, a parte de profesionales, vennos de vocación, entonces, pois, bueno, cando se xurden estes incendios, pois botamos máis horas das que nos pertenecen nas nosas quendas, pois temos que traballar e colaborar, e hasta que acabamos con esta lacra, pois nós tampouco descansamos. Ás 11 da noite, nunha gasolinera en Verín, pois nos encontramos unha familia que estaba como media perdida. Preguntounos que tal iba o incendio da súa casa, do seu pueblo, e a verdad que non lle supemos decir. Tuvo uns índices de propagación de 1.700 hectáreas hora, con uns perímetros de kilómetros. Entón é moi complicado facer de frente a eso. A veces estuveron comprometidos 30, 40, 50 núcleos. En toda Galicia houve casi unha media de 30 lumes diarias. Houve máis de 1000 lumes no mes de agosto en Galicia. Durante a vaga de agosto estive un pouco todos os días en casi todos os lumes. Tocoume no incendio da Mezquita, estive en 4 días, no incendio de Maceda un día, no de Monterramo outros 2, no de Chandrexa tamén 2, en Casaio 2, e aquí neste incendio de aquí no de Larou como estive en 5 días. Quedei no medio do lume e non di escapado. E ao final metíme debaixo do camión. Era nun sitio queimado, no que foron dos remolinos, e foron os remolinos que a brasas o que me queimaron. Entón eu escapei da parte izquierda, traseira izquierda, metíme na parte direita a la da roda, pero outro remolino para a parte de arriba, e metíme debaixo do camión. Foi unha queimadura leve? Leve. E seguín traballando. E outro compañero que deu volta con outra bomba diante miña e tuvo que ir ao hospital. Eu baixei do camión, avisei aos compañeros, avisei tamén a un técnico que había ali, que vieran, e tirei-me por toda luz abaixo, xa que iron do camión, estaba consciente dese momento, e depois xa se mareaba, avisaron os compañeros da brigada, e fixeron unha cadena entre todos, e sacámonos para arriba, para comí. E depois o levaron ao hospital. Unha das casas arderon no pueblo de Petín, outras estuvan a punto de arder, pero bueno, moita xente salvaron os pueblos. Ver povos amenazados e tal, pois é unha cousa que hai que aprender a convivir, pero que é complicado de gestionar. De gestionar os veciños, de gestionar a situación, de gestionar os compañeiros, de gestionar un pouco todo. Ao final é o teu traballo e quizás o pasas peor o día que non traballas e que ves o mellor o que estás vendo cousas e tal, que non ese día que, bueno, estás centrado no teu e bueno, tiras para adiante e xa está.